somos os nenos e nenas de sexto infantil e imos falar de Maruja Maio. Empezaremos por un poema feito por nos, titulado Maruja Maio, libre e genial. Nunha vila de Galicia, fai xa un montón de anos, naceu unha gran pintora chamada Maruja Maio. Viaxou por moitos sitios, estudou un mogollón na Escola de Belas Artes e fixo cadros un montón. Era libre como o vento e miraba como o sol. Para quen a coñecía non tiña sombreiro, non. A nos gustanos pintar e fixemos moitos cadros. Este ano inspirounos a señar Maruja Maio. Ahora imos a falar da súa vida e da súa obra. Maruja Maio foi un artista que naceu en Viveiro, na provincia de Lugo, o 5 de xaneiro do ano 1902 e morreu en Madrid o 6 de febreiro do ano 1990. Foi unha pintora, surrealista, escultora e señalora de libros. O seu nome verdadeiro era Ana María Gómez González, pero cando foi maior preferiu chamarse Maruja Maio porque Maio era o segundo apelido do seu pai. Era a cuarta de 12 irmáns. Cando era nena vivía en Corcudón e despois a súa familia trasladouse ás Asturias e ali empezou a estudar na Escola de Artes e Oficios. No ano 1922 marchou a Madrid e aí estudou na Real Academia de Belas Artes de San Fernando e aí relacionouse con varios artistas da xeración do 27, como Salvador Dalí, Federico García Lorca, Rafael Alberti e outros. Formará parte do grupo de mulleres do 27 coñecido como Las Sin Sombrero. Traballou para moita publicación literaria, como La Gaceta Literaria, La Monarca Literaria ou La Revista de Occidente. Tamén fixo portadas de varios libros. Durante a Guerra Civil marchou de España. Hai algunhas cidades e pobos que teñen ruas co seu nome, como Corcubión, Madrid, Almería, Estepona e unha pasaxe da cidade de Melilla. Din que era enérxica, brilante, libre e genial, que asombrou e escandalizou a sociedade do seu tempo pola calidade da súa obra. O poeta Miguel Hernández escribiu un libro de poemas titulado Vai conocer. Maruja Maio pintou moitos cadros e entre eles recibiu Cocole, trazado. A ciervo humano, cabeza de mujer. No, Aira. Cabeza de mujer, la verbena. Sorpresa de 5. La abuela. Nós fixemos unha exposición con algúns dos cadros, utilizando distintas técnicas. Imos un pasillo e vou demostrar. Racimo de uvas utilizamos plastilina. Calocado con cole. Utilizamos lápices de colores. Para o cadro trazado utilizamos rotuladores. Para o cadro da cierva humana usamos extracto. Usamos el brado cadro. Aí está.